Por salvar a súa filla, Mapoula fuxiu coa criatura e con María Azucena cara a unha selva virxe inexplorada. E ao regreso, houbo que curar as feridas daquela perigosa viaxe. Mapoula e os seus amigos sufriron os efectos dunha alucinación selvática mentres María Azucena andaba fora da casa. Daquela Albertina descubriu que Dani era o seu fillo, a quen tivo que abandonar de recén cando o suposto pai, Carlos Alberto, andaba por Chicago sen estar enteirado de nada. Pero a felicidade deste reencontro familiar quedou cortado ao recibir Mapoula unha chamada inquietante. María Azucena sufrira un accidente na rúa e agora Mapoula agarda que a súa amiga máis íntima saia dunha operación quirúrxica. Meu Deus. Enfermeira, a María Azucena da pena, operaron xa. Tranquila, estea tranquila. E deixa a porta aberta. Pronto virá o doutor Grandín e lle informará de todo, de acordo? Ai, sí. Ai, María Azucena, a miña mellor amiga. Oxalá veña pronto. É tan boa, é tan xenerosa. Silencio, estea calada. Nun hospital non se debe facer ruido, eh? Oh, Armando Luís? Pero que está facendo aquí? Isto, que limitaban as entradas, non deixaban pasar a ninguén, eh? E tiven que, en fin, Pero como recurrete a esta impostura? Pero como estás aquí antes de tempo? E a miña filla? Onde deixaste a miña filla? Tranquila. Ela quedou dormiriña, como unha santa. Ah, Santa Bárbara Vanessa. Pero deixaste só a miña pibita, a miña filla. Que nada, que lle din a papa de papioca, os auténticos cereales co que Santa Bárbara Vanessa vai ir crecendo pouco a pouco, quedou como un anxo. Pero deixáchela soa, sin protección, sin amparo, que sufrimento. Pero va, un momento, nun hospital non se debe falar tan alto. Teño que marchar, Armando Luís, pola miña filla, ainda que estou tan preocupada por María Azucena. Bueno, pois nada, vaite. Chao, hasta logo. Eu agardo, eu espero por María Azucena. Acá, sí, María Azucena, ela, tan boa, tan xenerosa, tan corpórea. Nada, vou agardar acá vestido de civil. Oiga, señorita, Eva María, non quero que me pasen chamada en este momento. É un momento crucial. Ai, Dani, fillo, xa sabes que... Estamos esperando unha noticia. Ah, claro. As únicas chamadas que poderán pasar son as que veñan do Hospital de Santa Engracia ou, senón, a da señorita Mapoula. Entendido? É chévere. Ai, Dani, foi unha sorpresa moi grata para min saber que ti é o meu fillo. O noso fillo, verdad, Carlos Alberto? Ben, eu insisto en que eu estaba en Chicago. Está ben, sí. Pero iso terá unha explicación. Como foi? Pois ben, eu nunca coñecín os meus pais. Eu pasaba longas tempadas no piso de Santa Leocadia, até que, por fin... Sí, dinos, Dani, por que? fin recolleu o meu señor Robert Rocafolla, o antigo dono da Caribbean Oil Company Corporation. E bueno, é unha historia moi longa para poñerme a contar agora. Señorita, non lle dicen que... Pero que me di? Eso é imposible. O pez fixo outra vez a sola. Que pasou, fillo? Algo grave para o meu negocio. Ti non podería chegar a entendelo. Está ben. É mellor que... Si, que te deixemos só. Ante a creba será Eu vou a mellor. ver a María Azucena, pobre. Adeus, fillo. Adeus, mamaciña. Adeus, fillo. Adeus, papá. Vai-te diante. Vou agora. Vale. Ben. Se acabou todo. Dime unha cousa. Ti entendes toda esta atrapallada dramática? Eu non entendo nada. O que pasa que eso é o que pon o guión e é o que hai que dicir. Sabes que penso? Que nos están utilizando de percha. Como se María Azucena ingresa no hospital, ala, a reuca dedicada á medicina. É a medicina preventiva, que non é moco de pavo.
Adiante, don Víctor. Póñanos enfermos. Ola, que tal? Boas noites. Como se atopan? Unha noite máis na Reoca. Certamente o programa de hoxe vai dedicado á medicina preventiva, que non é moco de pavo. Preventivo é o que vou facer eu agora, que é presentar os nosos concursantes, pero antes quero saudar as miñas compañeiras, Mónica, Belén e Marta, para as que pido un forte aplauso. A parella azul está composta hoxe por dous irmáns, Xosé e María Xesús, que veñen dende Vigo, non? Sí. Como vos animastes a vir á Reoca, vos? Pois, ocorreusenos, ouvimos o vosso concurso e gustounos moito e animámonos. Eso está moi ben, a resposta moi sinxela, espero que teñades moita sorte. Un aplauso para eles tamén. Aquí presentolles agora os nosos campións da semana pasada que están a piques de acadar o noso máximo premio, 1 millón de pesetas, pero aparte de 1 millón de pesetas penso que tedes algo máis, non, señorita Tete? Teñen 50.000 pesetas no marcador, ademais unha maravillosa motocicleta e 190.000 pesetas en produtos de Max Seguridad. Que merecen un forte aplauso. Espero que consigade o millón o máis pretiño posible do noso programa. Sorte. E xa teño aquí unha parella que non son campións, pero que estiveron sí a semana pasada connosco, que entraron antes dos últimos 10 minutos e que acadaron algo, non, señorita Tete? Pois foron cartos porque foron 60.000 pesetas en produtos de Max Seguridad. Outro forte aplauso para eles. Querolles lembrar, sorte, que hoxe é un programa case familiar, porque son irmáns, pai e filla e irmáns. Pero se vostedes os que están na casa estarán dicindo como podría estar aí na Reoca con Víctor, Tete e compañía? Pois é moi sinxelo. Señorita Tete, que é o que teñen que facer? Facilísimo, escribir unha carta, unha postal ao apartado 707 de Santiago de Compostela cos seus datos persoais, o número do documento nacional de identidade e unha foto recente. E nada máis connosco aquí a gañar. Perfectamente, unha foto recente, porque hai xente que a manda da primeira comunión, e esa non nos vale. O que imos facer agora é facer unha rolda de tiradas para saber quen dos nosos concursantes empeza a Reoca doxe. Por favor, vermellos, calquera dos dous, cando queirades. 1, 6. Isto é unha tirada a máxima, poderíamos dicir. Verdes, cando queirades. Outro 6, temos o primeiro empate. E azuis, un momentiño, agora. Outro 6, moi ben, non valeu para nada toda esta rolda de tiradas. Empezamos outra vez con vermellos. Un 1, o 6 e 1, máximas. Verdes, por favor. Outro 6, este recuncan. Azuis, por favor. Moi ben, outro 1. Polo tanto, xa sabemos que empeza connosco a Reoca doxe. A parella campeona, a parella verde. Pero antes de empezar o noso concurso de que ocupede los vosos postos, Marta, por favor, lanza ao público 4 mini tibias para que se poidan defender do que poida pasar. Ocupades vosos postos, Mónica, ven. Con forza, Marta, que se note que hai brazo aí, coruñés. Que se note, que se note. Cuidado aí. Cuidado que fan dano. Ui, vai outra. Cuidado aí que lle queu. Bueno, xa está resolto, xa a xente ten. Moitas gracias, señorita Marta, moi amable. E agora eu non pido máis que comece o noso concurso pedindo tempo. Tempo e imos ver se sacades ese 1. Un, estupendo. Un forte aplauso, que tal? Miguel Rosa, acompañade, por favor, que se deteña o tempo do noso programa. Acompañade, pasa gente. Un forte aplauso máis. Belén, por favor, pásame ese micro. Póñome a un lado de cada un, así, para que vos poida recoller a cámara. Moitas gracias, Belén. Bueno, en fin, o de sempre. A pregunta típica e tópica da Reoca. Que queres facer con estes cartos? Bueno, eu casi era mellor que yo preguntaras a parenta que está ali. Ai, a muller. Bueno, entón farémolo a título posteriori. Rosa, que sentiches ao gañar o millón? Pois estou contentísima. Moi ben, estás moi contenta. E queres falar algo, despedirte? Sí, bueno, simplemente darvos as gracias a todo o equipo, dende os que estades por detrás, especialmente ti, Víctor, señorita Tete, encantadora. E nada, que isto é inolvidable. Pois nada, o mellor que podemos facer é recoller ese millón de pesetas, por favor, señorita Tete. Moitas gracias. Doulle o pai neste caso, que é o que sabe administrar, para que fale coa parienta. Un forte aplauso e vémonos. Hasta logo. Moitas gracias. Acompáñavos, Marta. Pois xa ben, na Reoca, como sempre, le dice ao principio, xa. Imos presentar a parella suplente, neste caso xa titulares, que son Chus e Mac, que veñen desde o Carballiño, non? O Carballiño, sodes amigos, estudantes? Sí, moi ben, estudantes, vexo que vedes entón moi preparados para a Reoca. Non me pide máis que pedir tempo. Empezades vos dende a casiña número 0, por gentileza da Reoca. 0 e 5, a casiña número 5, que é unha oca, e de oca a oca...
Tira, porque lle toca un forte aplauso do noso público. Espera un momentiño que chegues ata a casiña 14. Pasache las dúas pontes, moi importante. Cando queiras. 14,5 pasas a casiña 19, que non está nada mal, porque sabes o que é? A pousada. En a pousada non se pinta nada, pero neste caso descansades unha tirada e podedes liberar pagando un comodín. Non hai ningún comodín, polo tanto a pousada é... Ala, vai! Tranquiliños que non pasa nada, un descansiño. Xosé e María Xesús dende a casiña 0. Sorte, adiante. Un 6, pasades a ponte, e xa sabedes, retrocededes ata a casiña número 3, pero coa ventaxa que tirades de novo cando queirades. 3 e 3, 6, volvedes outra vez á ponte, retrocedes ata a casiña 3 e tirades de novo. Esperad un momentiño que chega a casiña 3, adiante. Un 5, moito mellor porque xa pasades a casiña número 8. Comezamos cunha pregunta sobre a programación de Televisión de Galicia, coa que poderá conseguir un fantástico compact disc con mando a distancia adaptable a calquera equipo de alta fidelidade de establecemento San Luís, que será seu se nos di como se chama o programa de cociña que, presentado por Susana Dans, emite a Televisión de Galicia todos os mércores. Silencio por aí, por favor. A artesa. Non é correcta a Cal é a resposta. resposta correcta, señor Oráculo? Arroz con chícharos. Patacas novas, polo tanto, un compact disc que... Ala, vai! Sinto na seguinte. Xavi e María Xosé, dende a casiña número 0, cando queirades. Un 2, casiña número 2. Nesta casiña imos lembrar un feito que sería co tempo trascendental para as nosas letras. Pasado mañá, día 25 de outubro, hai 74 anos, que un poeta andaluz viaxou por primeira vez a Galicia. A consecuencia das súas diversas visitas a esta terra, deixou composto 6 importantes poemas en galego e, ademais, consérvanse del algunhas fotos e retratos firmados por coñecidos artistas do noso país cos que trabou amistade. Vostede conseguirá 25.000 pesetas e un comodín se nos pode dicir, á vista das fotos que lle acabamos de mostrar, quen era ese poeta. Federico García Lorca. Correcta. Correcto, moi ben, 25.000 pesetas que suben ao voso marcador e un comodín que vos trae a sempre increíble Belén. Moitas gracias, Belén. Mac e Chus, descansades porque estades moi cansos do viaxe do Carballiño. Xosé e María Xesús dende a casiña número 8, cando queirades. 8 e 4, casiña número 12. Sodes os da ponte, xa sabedes o que pasa, non? A casiña número 12, a segunda ponte, e di, retroceden ata a casiña número 6 e quedan aí pescando unhas troitas. Non tires agora, que non che corresponde. Outra vez volvemos con Xavi e María Xosé. Caramba, que rápidos. A casiña número 3. A hixiene corporal é unha práctica fundamental para conservar a saúde e o benestar. Consecuentemente, o concursante das probas debe demostrar que sabe aplicar as medidas hixiénicas máis básicas a un recén nacido. E para iso dispón dunha boneca bebé de tamaño natural. Deberá espila e bañala, pasándolle unha esponxa con xabrón líquido por todo o corpo. De seguido, secará a criatura cunha toalla. Botaralle pos de talco, colocaralle os pañais correctamente e poralle un pixama. Se consegue levar a cabo esta operación nun minuto e medio, obterá 60.000 pesetas. Son 60.000 pesetas, xa sabes, tes que espila, bañala, vestila, botarlle os pos de talco, que se non están por aquí, están aí detrás da toalliña. Eu vou a pedir tempo e ánimo. Veña, non lle des a espalda á cámara, por favor. Aí, sacáchelo tal, este xa está usado, hai que tiralo. Moi ben, veixo que tes, hai que darlle coa esponxa, A ver onde está a esponxa, mira, tela aquí, tela por aí. Bueno, se non está, dalle coa man, que tamén vale. Así, estupendo. Moi ben, agora tela que secar. Mira, para secar é mellor que lle poñas isto, non? Pola así enriba. Animádelo porque non, que quede ben sequiña, porque senón pode ser rozar. Vou tirar este pañal, porque non me vale para nada. O outro, que quede ben sequiña, mira por aí, por as toas. E agora penso que o seguinte é botarlle os pos de talco, porque senón podes irritar o bebé. Ou non, señores, a que sei. Animade un pouco. Ui, que pouco xeito. Terás que abrilos, non, mellor? Porque senón non sae. Non está desanimando nada, esta residencia das gándaras. Aí está, moi ben. Dalle así no cueiriño. Moi ben. Que xeito? Ti estás casado? Non, non estás casado. Pois estás ben preparado, A ver, dalle a volta. Parece que lles galla unha perna. A ver. Rapidiño, home, que eso é moi sinxelo. Aí vai un. Aí vai un. Vale, paso cho ben. E agora xa sabes o que tens que facer. Poñeiro en pixamiña. Son 60.000 pesetas se o consigues, non está nada mal. Búscalle, recomendoche que lle busques primeiro, porque eu teño unha filla pequeniña, búscalle primeiro o pé do pixama. Creen que va a conseguir? Parece ser que sí, penso que sí. Veña, ánimo, que falta pouco tempo. Tempo.
Ponte aquí ao meu lado, Xavi. Vemos que o neno así espido pode agarrar un catarro para comprarlle medicinas ao neno ímonos quedar coas 60.000 pesetas que podía gañar. Xavi, que non gañou e que ala, va. Xavi, ocúpate o posto, noutra vez será. Agora xa pasamos con Chus e con Mac, que esta vez si poden tirar dende a casiña número 19. Cando que irades? 19, casiña número 20. Casiña número 20 con premio secreto que vostede conseguirá se nos sabe dicir que componentes químicos ten a auga. Hidrógeno e oxígeno. Correcta. Hidrógeno e oxígeno perfectamente. Señorita Tete, cal era ese premio segredo que tiñamos aí? Vexamos. Podemos dicir que salvo a nada, non hai nada neste mundo que non conteña algún elemento químico. Según isto, o premio contido neste sobre é un premio arxénteo. Un precioso bolígrafo de prata de deseño exclusivo e elegante liña que vostede acaba de gañar. Moi ben, un forte aplauso. Noraboa, claro que sí. Para firmar o cheque do millón do recibí. A ver se hai sorte. Xosé e María Xesús, os da Ponte, iba a dicir, cando que irades? 6 e 1, casiña número 7. Premio dobre e actuación musical nesta casiña. Un valioso comodín e 25.000 pesetas que vostede gañará se contesta con acerto a pregunta que lle fagan os nosos convidados. Atenda a pantalla. Hola, somos Rey Luis y esto es Voy a respirar. Voy a respirar, aunque me agobie ya no puedo abandonar. El tiempo es oro y eso hace que me sienta a veces fatal. Voy a respirar por un instante de parar. Va a cambiar. Lo que yo quiero me lo estoy currando ya. Nadie regala nada y si falla algo dormirse es mortal. Dar es mantener la dirección hasta el final. Temo este amargo dolor y falta de emoción y lo noto cerca a mi alrededor. Esta pesadilla ya se tiene que acabar. Voy a respirar. Solo un momento mi cerebro va a estallar. No necesito nada más. Temo este amargo dolor y falta de emoción y lo noto cerca a mi alrededor. Esta pesadilla ya se tiene que acabar. Voy a respirar un aire nuevo que me dé vitalidad y así poder pelear la suerte que he elegido vivir. Voy a respirar un aire nuevo y descansar. Voy a respirar. Voy a respirar. Si queremos respirar, ¿qué capa de la atmósfera no hay que deteriorar? A pregunta era, se queremos respirar, que capa debemos coidar? Digo vos unha pistiña. Algo que está a destruirse principalmente polo uso de sprays. A capa do ozono. Correcta. Correcto, moi ben, 25.000 pesetas que suben o seu marcador e outro comodín que os trae a fermosísima Belén. Moitas gracias, Belén. Chus e Mac, tranquiliños. Xavi e María Xosé que xa repuxeron dese baño ao bebé. Dende a casiña número 3, cando que irades? 3 e 3, 6, pasades a Ponte, xa sabedes, retrocedes ata a casiña número 3, pero tirades de novo. Un momentiño que cheguedes, cando que irades? Outro 3, pasa o mesmo, pasamos a casiña número 6, retrocede ata a casiña número 3, pero volvedes a tirar. Non saques un 3, por favor. Un casiña número 4. Novo premio metálico de 25.000 pesetas que subirán o seu marcador en canto nos diga a que español se lle concedeu o Nobel de Medicina en 1959. Pois sinxelo, Ramón y Cajal. Non é correcta. Cal era a resposta correcta, señor Oráculo? A resposta correcta é Severo Ochoa de Albornoz. Severo Ochoa de Albornoz. Por lo tanto, son 25.000 pesetas que... ¡Ala! Va! Na, seguinte. Chus e Mac, dende a casiña número 20, os campións polo de agora. Cando que irades?
21, moi sinxelo. Na casiña 21 queremos recordarlles a importancia das vacinas, que son a salvagarda máis segura e eficaz contra as enfermidades infecciosas. Cabe sinalar que as vacinas producen no individuo unha inmunidade adquirida cun poder suficiente para estimular no organismo a formación de anticorpos. A persoa debidamente vacinada contra unha enfermidade ten os seus anticorpos en garda e vixía. Deste xeito, cando os xermes vivos dunha enfermidade contactan cun organismo que posúe os seus anticorpos, non lle poderán facer dano. Entón, os axentes infecciosos chocarán contra un organismo fortificado e perfectamente defendido. Os anticorpos creados pola vacina entrarán en acción e a enfermidade terminará por renderse. Concretamente, poderíanos dicir por 50.000 pesetas cal destes 3 males infecciosos quedou xa totalmente eliminado gracias á administración masiva da correspondente vacina? A variola, o xarampón ou a rubeola? Contesta o... Non, ao micro. A rubeola. Non é correcta. Cal era a resposta correcta, señor Oráculo? A variola. A variola, polo tanto, son 50.000 pesetas que... Alaba, non vos podedes fiar do que diga a xente, senón do que os saibades vos. Xosé e María Xesús dentro a casiña número 7, cando queirades. 7-4, casiña número 11. Xa que o programa vai de prevencións, nada mellor para se defender das inclemencias do tempo que un fabuloso abrigo de señora para agasallar ou lucir neste outono e inverno. Consígao dicíndonos que é o esternocleidomastoideo, un órgano, un músculo ou unha víscera. Un músculo. Correcta. Moi ben, que maravilloso abrigo, María Xesús, vaiche quedar precioso. Penso que merece un aplauso máis forte ainda, que sodes moi avaros con estos dos aplausos. Javi e María Xosé dende a casiña número 4, hai que espabilar, Veña, adiante. Un 4 estupendo, porque é a casiña número 8 pasando a ponte. A ver que hai na casiña número 8. As vitaminas e certos oligoelementos imprescindibles para unha correcta nutrición e saúde atópanse en todos os produtos alimenticios que consumimos a diario, pero naturalmente hai certas diferencias. Convennos saber a todos cales son os alimentos máis ricos en determinadas sustancias. Por iso, propoñémoslle ao concursante experto en probas que clasifique os alimentos de orixe vegetal e animal de acordo coa súa riqueza predominante en vitaminas A, B1, C e D, e tamén polos seus contidos en sodio e calcio. Dispón dun minuto e por cada produto ben clasificado obterá 5.000 pesetas. Vouche explicar outra vez. Cada produto ben clasificado. No caso que sexa sal, os ovos e tal, mételo cacharriño inteiro. De todos os xeitos, se vou pedir tempo, ánimo e adiante. Veña, Xavi, que esta vez as cenorias, cos corótenos... vitamina A, o sal puxo no sodio. A ver se o pode recollendo a nosa cámara. Calcio cos ovos. Bueno, vitamina D, os cacahuetes. Hai máis de un, en algúns. No, eso podes poñer un só. Un só, así. Vitamina C, as naranxas. Laranxas, vamos. Aquí hai uns peixes que penso que poden ser pescado azuis. De feito, o color é azul. O leite co calcio. O pomelo, puxéchelo na vitamina D, non? Sí. Podes repasar, se queres, ver como vai isto. Tempo. Deixo, si pasa, por favor, aquí, imos facer unha comprobación, señorita Marta. Imos ver, na vitamina A tiñamos cenorias, tomate, boniatos, e, polo tanto, hai xa 10.000 pesetas porque están os boniatos e as cenorias. Un forte aplauso. Temos agora o calcio. No calcio había solamente a leite, porque os ovos pasan a estar na vitamina D. Polo tanto, son outras 5.000 que fan 15.000 pesetas. Enseño, os ovos vou nos sacar de aquí. Temos agora a vitamina D. A vitamina D tiña ovos e pescados azuis, polo tanto non hai ninguna porque son cacahuetes e tomates. Na vitamina B1 había cacahuetes e puxo os pescados azuis. No sodio puxo acertadamente o sal, que se pode comprobar. E na vitamina C puxo laranxas e pomelos. Polo tanto, penso que son, se non me equivoco, 30.000 pesetas, non? Son 5, 5, 5, 15 e outros 15, 30.000 pesetas que suben o seu marcador. Un forte aplauso para él. Javi, moi ben, fixístelo bastante ben. Gracias, Marta. Agora, mentras Marta retira esta proba, nos dende a casiña número 21, Mac e Chus, ou Chus e Mac, cando queirades.
21 e 4, pasades a casiña número 25, pasando unha oquiña. Premio dobre nesta casiña, 25.000 pesetas e un comodín que o librará de tropezos no camiño cara ao millón se dá coa solución a seguinte adiviña. Aire non vai, vento non turra. Que isto que me empurra? Aire non vai, vento non turra. Que isto que me empurra? Caras de extrañado, así como dicen, non sei. Cal era a resposta, señor Oráculo? A borracheira. A borracheira. Por lo tanto, son 25.000 pesetas e un comodín que alaban. Elaban tamén os 15 primeiros minutos de tempo do noso xogo, pero non me quero despedir de vostedes sen antes xogar co público que temos aquí. Por favor, as persoas que recolleron esas 5 minitibias que vaisen rapidiño aquí e que veña Esperanza tamén. Que tal, Esperanza? Ocupen cada un posto diante da... Yo no tengo que ocupar nada. Ai, sí, moi ben, por favor, Belén, o micro, que lles vou preguntar os nomes a estas persoas. Aquí trae a señorita Belén o micrófono, que nos vai facer famosos a todos. O seu nome é, señora? Pepita. O seu? Pilar. Pilar. Victoria. Victoria. E Mariano. E vostede é? Esperanza. Esperanza, que é representante da residencia... De las Gándaras. De Lugo. Un forte aplauso para eles. Moi ben, moitas gracias. O que se trata agora a subasta é de atopar nestes feixiños de serrín seco outras tibias ou uns osos que hai. Hai un por sitio. E vou decir, tempo e adiante. O que o tope primeiro que saque xa para arriba. Aquí hai 1, 2, 3. Está esta señora que hai que animar un poquinho. Busque, señora, busque, encontre, se encontra algo mellor, busque xa por aí. Atópao. Ten que haber, señora. Moi ben, como xa toparon, voulle dar premio igual, tome esta simbólicamente, pode a levantar. Moi ben, xa vale, xa vale. Esperanza, vostede que é a miña axudante, por favor, señora, non se me vaya da línea. Vostede foi a que... A primeira. A segunda, Vitoria. O terceiro me parece que foi Mariano. Vostede non atopou, pero voulle dar un premiño igual. Sostéñame este, por favor, compañeira. E aquí van os premios. Son 15.000 pesetas para a primeira. Moi ben, un forte aplauso, señores. 10.000 pesetas para Victoria, 5.000 para Mariano, 5.000 para vostede que non atopou e 10.000, como non, para a miña compañeira Esperanza. Ala, vai, forte aplauso para eles. Poden ocupar os seus postos, moitas gracias. Como ven, señoras e señores, na Roca sempre acabamos repartindo cartos. E hoxe non só acabamos, senón que tamén empezamos. Da mesma maneira que empezaremos dentro dun anaquiño a segunda parte deste concurso. Ata agora. ¿Quiere algo, señor? Enfermé. Sí. Enfermo, estou enfermando. Mareome. Bóteme unha man, ocúlteme. Non pode ser. Esta cama de María Susana da Pena e van traela agora mismo. Neno, xa sei, pero polo menos non podíamos quedar para xear esta noite. Non pode ser. Enfermeira. Van traer o corpo da paciente. Que corpo. Vou alá. Unha cousa. Doutor Grandín, que tal a operada? A ciencia médica ainda non deu unha resposta cabal para este caso. Xa. María Susena, deu-te colla confesada. O doutor di que a ciencia médica non responde. Exactamente, eso non o dixen. A ciencia pode responder, pero non ten unha resposta. María Susena, amiga da miña alma. Doctor Grandín, que iso de que non hai resposta? Ten que haber unha resposta. Respóndanos, doutor Grandín, respóndanos. Un momento. O doutor Grandín xa dixo todo o que tiña que dicir. Sí, amigo, sí. Esta paciente pode quedar... Paraliticada. Non é posible. A ciencia non pode responder, pero coa enferma só pode quedar un acompañante. Ide vos todos, por favor. Sí. Cuida. Queda... Aquí quedo eu só con María Susena. María Susena, chama, perdona todo o que che fice. María Susena, amor sote. Moi ben, Dani, moi ben. Saiu todo con moita forza, como a mí me gusta. Como está no guión? Así me gusta. Sí, moi ben. Pero levo 2 capítulos sin decir nada. E ademais,
xa estou farta de ser a nena boa e xenerosa, encima paraliticada. Mira, isto non mo tens que dicir a min. Eu son o director desta serie e o que tens que falar é co guionista. Pero ahora vas falar comigo porque temos que empezar a arrancar. Veña, eu te axudo. A ver. Moi ben. Pobre Azucena, tocou o papel de víctima. Bueno, eso é un papelón que non se queixe, porque non ten por qué. Encarna un personaxe moi dramático, moi intenso, é un auténtico papelón. E sí, pero iso de ser tan boa, tan xenerosa e tan corpórea... Home, o que importa é que non sexa unha traga homes como esa paraliticada de vidro. Xa sabe, o culebrón da competencia. Sí, niso leva razón. Por lo menos aquí María Azucena recupera a saúde do corpo, ademais de ter unha alma moi sana. María Azucena ten todo moi sano. Así é, Carlo Alberto. Hoxe, no capítulo de Mapoula, María Azucena recobra a saúde, porque xa se sabe, ben sana, incorpore sano. Iso que pretendemos. Como tamén pretendemos comezar agora a segunda parte da reoca pedindo tempo e comezando con María Xesús e con Xosé dende a casiña número 11, cando que irades. 11-5 pasades a casiña número 14, que non está nada mal. Non, perdón, 11-5, a casiña número 16. Xa estaba dándovos unha oca. Casiña número 16. O alcanzarmos a casiña 16, trataremos do SIDA, a última epidemia coñecida que se detectou no ano 1981 e hoxe se atopa diseminada entre toda a poboación mundial. O SIDA está causado por un xerme denominado virus da inmunodeficiencia humana. Este, ao entrar no organismo, pode atacar e destruir as súas defensas, ou sexa, o sistema inmunitario do mesmo. O virus do SIDA arremete contra os glóbulos blancos, que son os defensores máis eficaces que temos na rede circulatoria. Deste xeito, tras o ataque do xerme, o individuo afectado queda exposto a enfermidades que en condicións normais non o danarían con tanta facilidade e de maneira tan grave. Así se manifesta o SIDA, a través de neumonías graves, meninxites, infeccións do máis diverso e cancros pouco habituais. E a vista do exposto nos debuxos animados, saberíanos dicir por 50.000 pesetas que significan as siglas SIDA? Síndrome de inmunodeficiencia adquirida. Correcta. Moi ben, 50.000 pesetas que suben o seu marcador e que lle gañamos a batalla ao SIDA neste momento. Javi e María Xosé, estades na casiña número 8. Veña, adiante. 8 e 1, casiña número 9, unha casiña máis seguridade, 10.000 pesetas en produtos máis seguridade, un forte apauso e non se vos pode comer. Chus e Mag, Carbañiño, casiña número 25, cando que irades. 25 e 1, casiña 26, esos son os dados. E retornades a saída e tirades de novo, e polo tanto, ala van a saída, sen problema ningún, pero cando cheguedes, volvedes a tirar de novo. Podes volver a chegar arriba, cando que irades. Un 6 non está nada mal porque acabas de caer na ponte, xa sabedes, pasades a casiña número 3, pero tirades de novo, un momentiño que chegue, cando que irades. Outro 3, pasa o de sempre, volvedes a casiña número 6, retornades a casiña número 3, pero tirades de novo. Un 5, este xa estivo moito mellor porque pasades a casiña número 8. Nesta casiña, vostede poderá conseguir un magnífico radiocassette portátil dotado de sistema autorreverse ideal para escutar a súa música favorita ou estar informado en calquera lugar. Consígao dicíndonos como se denomina o medo ou aversión aos espacios pechados. Claustrofobia. Correcta. Moi ben, ese maravilloso radiocassette autorreverse para escutar a música cando vos dé a claustrofobia. Xosé e María Xesús dende a casiña 16. Agora sodes vos os campeóns desta noite, cando que irades. 16 e 6 pasades á casiña, penso que número 22. A ver se non me equivoco, 22, aí está. Casiña número 22 con pregunta de atención e premio dobre. 25.000 pesetas e un comodín que vostede conseguirá se observa atentamente as imaxes que vai ver na pantalla. Se estivo atento ás imaxes, poderános dicir por 25.000 pesetas e un comodín de que colores eran as túnicas dos cantantes. Blanca e negra. Branca e negra.
Non é correcta. Cal era a resposta correcta? Vermella e branca. Vermella e branca, son 25.000 pesetas e un comodín que... ¡Ala, vai! Estupendamente. Agora pasamos de novo con Xavi e María Xosé, representantes da parella vermella, que están na casiña número 9, cando queirades. 9 e 2, pasades a casiña número 11. Engada 25.000 pesetas as súas ganancias dicíndonos o nome do conselleiro de Sanidade. Estamos falando de Meñiquilla. Cal era a resposta, señor Oráculo? Manuel Montero Gómez. Montero Gómez, polo tanto son 25.000 pesetas que... ¡Ala, van! Non quero máis alabais por hoxe, Mac e Chus dende a casiña número 8. 8 e 2, pasades a casiña número 10, preto dos da 11. Un programa preferentemente dedicado á medicina preventiva, debemos recomendar a práctica diaria da hixiene bucodental para evitar a formación de caries. O deterioro visible dun dente, a carie, pode aparecer en calquera momento por non se limpar con bo cepillado a superficie do esmalte recuberta dunha capa moi fina, ás veces de corte rosa, formada por milleiros de bacterias ou xermes. Poderíanos dicir por 100.000 pesetas como se denomina esa capa causante da desmineralización e careado dos dentes? Sarro. Sarro? Non é correcta esa resposta. Cal é a resposta correcta, señor Oráculo? Placa bacteriana. Placa bacteriana, son 100.000 pesetas que... ¡Ala, va! Sinto, placa bacteriana. Ti tiña lo que saber, Chus, logo diremos por qué. Xosé, María Xesús, dende a casiña número 22, cando queirades. 22 e 3 pasades a casiña 25. A señorita Teté desvelará o premio secreto contido nesta casiña en canto vostede nos diga que colores confunde fundamentalmente un daltónico. Verde e azul. Non é correcta. Cal era a resposta correcta, señor Oráculo? As cores que confunde son a vermella e o verde. A vermella e o verde. Por lo tanto, ese premio secreto cal era, señorita Teté? Ai, que lástima. Como moi ben dixo o señor Oráculo, os daltónicos confunden as cores verde e vermella. Pero hai cousas inconfundibles como o premio que vostede acaba de perder. Un valioso xarrón de inconfundible firma capeanza. Decoración inspirada no estilo Art Nouveau. Un maravilloso xarrón que... ¡Ala, vai! Ríanse os concursantes. Javi e María Xosé, dende a casiña número 11. Coidado que vos veñen a comer, cando queirades. 11 e 1, pasades a casiña número 12. Polo tanto, retrocededes ata a casiña número 6 e quededes aí pescando unhas troitiñas. Polo tanto, eles alaban de pesca. Chus e Mac, dende a casiña número 10. 10, pasades a casiña número 13, porque pasastes a ponte. Sen dúbida, a hixiene bucodental é básica, pero non lle imos pedir agora ao concursante das probas que se poña a lavar os dentes ante as cámaras. Pero polo menos propoñémoslle que monte todos os dentes e moas superiores dunha boca, demostrando así que coñece as pezas que utilizamos para comer. Dispón dun minuto e medio e por cada peza dental ben colocada obterá 5.000 pesetas. A ver, vamos a axudar que temos que desmontar. As dúas do medio imos deixar así de regalo para que se faga moito máis fácil. A ver, traen, métellas aí. Aí está. Podes poñerte nese lado que che será moito máis fácil. E agora, neste momento, eu pido tempo e adiante, animala. Vamos, animala, veña. Son 5.000 pesetas por pez. Esa non entrou, Xa sabes que teñen que entrar correcto. Non a podes forzar. Entra, as que señan entran correctamente. Non te obceques nese lado. Aí parece ser que entrou moi ben. Xa ten unha, polo tanto son 5.000 pesetas, sí, señor. Outra, a ver como as fas, tes que colocalas de xeito que o sarro pensa... A ver, o sarro non sei como vai, pa fora ou pa dentro. Esta aquí, esta non está ben colocada aquí, Chus? Se non entra... Aí esa entrou. Esta está mal colocada, Esta tamén está mal colocada, Chus, podo xo dicir. Non está ben colocada, Chus, tampouco. Teñen que entrar, fíxate no burato, no volumen que ten. Aí parece que esa entrou moito mellor. Esta poderá arrincar porque non está... Bueno. Venga, e vais cun... Non... Esa sí que entrou. Esta non a tes ben colocada, terá que colocar máis dereita. Eu non xa podo dar por válida. Aí estará moito mellor, non? Está un pouco así deformados os dentes, pero de comer moito marisco, xa se sabe. Non, esa aquí tampouco, porque sabes que entra. Tampouco por aí, esa tampouco. Logo comprobámola, Marta. Esa tampouco entra aí. Non forces porque non é.
Esa parece ser que sí entrou. Veña, Chus, que ti parece ser que traballaches unha... Tempo! Tempo. Por favor, Marta, imos sacar as que están mal colocadas, que esta, esa... A ver, temos algunha máis? Non, están perfectamente. Por lo tanto, son 5, 10, 15, 20, estas dúas non, que eran de regalo, 25, 30, 35, 40.000 pesetas que suben o seu marcador e que merecen un forte aplauso. Retira, por favor, Marta, iso. Moi ben, Chus, moi ben, Mac, María Xosé, María Xesús, estou confundíndolle sempre o nome. E Xosé, son irmáns, estades na casiña 25, cando que irades. Dalle, ben. 25 e 5 pasades a casiña número 30 pasando os dados. Esta casiña resérvalle un extraordinario mecheiro de prata que polo seu deseño exclusivo constitúe unha auténtica xoia. Será seu si nos di que outro nome reciben os glóbulos brancos. Hematíes, leucocitos ou plaquetas. Leucocitos. Correcta. Moi ben, estupendo, María Xesús, un mechero de prata precioso. Javi e María Xosé, dende a casiña número 6, os pescadores da noite, cando que irades. 6 e 1, casiña número 7. Na casiña 7 recordamos que a auga é un elemento primordial para a vida. Por iso, debemos procurar sempre o seu consumo en estado potable e coas garantías sanitarias precisas para que un elemento tan vital non se convirta nun elemento transmisor de enfermidades. O abastecemento de auga ás cidades e vilas faise cun tratamento previo efectuado en estacións potabilizadoras, onde se anulan, xeralmente en contacto co cloro, calquera tipo de xermes patóxenos. Pero é importantísimo que todas as augas destinadas ao consumo pasen polos preceptivos controis sanitarios para garantizar a saúde para todos. Saberíanos dicir por 50.000 pesetas unha das enfermidades epidémicas que se pode producir por xermes de auga non tratada sanitariamente? El tifus. Correcta. O tifus, moi ben, correcta. Por lo tanto, son 50.000 pesetas que merecen máis aplauso, máis aplauso. Chus e Mac, dende a casiña número 13, a caza dos azuis, veña. 13 e 4 pasades a casiña número 17. Incremente as súas ganancias con 25.000 pesetas máis, dicíndonos que animal é un experto constructor de presas nos ríos. A nutria. É resposta correcta esa, señor Oráculo? O castor é a resposta que temos como correcta. Polo tanto, son 25.000 pesetas que... Ala, va. A nutria tamén construye presas, pero máis rápido fai no castor. Xosé e María Xesús, dende a casiña 30, a vosa oportunidade de escapar. 32 pasades a casiña 32, que é unha oca que merece un forte aplauso, e de oca a oca, Chus, e tiras porque che toca, por suposto. Pasades a casiña número 41, cando que irades. 41 e 3 pasades a casiña número 44. Novo premio en metálico de 20.000 pesetas que subirán o seu marcador se nos sabe dicir como continúa a cantiga popular que di non quero berzas con unto... Príncipe. Cantiga popular que di non quero berzas con unto... Cal era a resposta, señor Oráculo? Nin navizas con aceite. Nin navizas con aceite. Son 20.000 pesetas que alaban para aceite para as navizas. Bueno, tranquiliños porque vamos moi ben. Javi e María Xosé, moito ando eu neste programa, dende a casiña número 7, cando que irades. 7-1, casiña número 8. Casiña número 8 na que poderá conseguir un fantástico moldeador secador de pelo equipado con todos os accesorios para facer moito máis agradable esta tarefa. Será seu se nos di que non me recibe o que se podería considerar o sangue das plantas. A savia. Sí, correcta. Correcto, Seiva moi en ben. galego. Ese maravilloso moldeador para que María Xosé luzca esa maravillosa melena que ten. Chus e Mac, casiña 17, adiante. 17-3, casiña número 20, consecuentemente. Seguimos dándolles oportunidades de aumentar as súas ganancias en metálico. Nesta casiña conseguirá 20.000 pesetas máis. Se nos sabe dicir se teñen as os piollos? Non. Correcta. Correcto, 20.000 pesetas que suben o voso marcador. Xosé e María Xesús, estades por aí na casiña 44, cando que irades. 44 e 1, 45, unha casiña máis seguridade, 10.000 pesetas e produtos máis seguridade, e o máis importante, non se vos pode comer. Un forte aplauso. Javi, María José, dende a casiña 8, quero que arranquedes, que queda pouco tempo, cando que irades. 8 e 3 pasades a casiña número 11. Casiña 11 con novo premio en metálico. Incremente as súas ganancias con 15.000 pesetas dicíndonos cantos kilos ten un quintal. Un quintal. Non nos enganedes. 50.
Non é correcta. Cal era a resposta correcta, señor Oráculo? 100. 100, polo tanto son 20.000 pesetas, ou 15.000 pesetas, perdón, que... Ala, va. Chus e Mac, dende a casiña 20, adiante. 21, casiña 21. Esta casiña contén unha pregunta sobre o deporte rei e un novo premio en metálico de 25.000 pesetas. Para conseguilo, terá que dicirnos o nome dos campos de fútbol de 3 das 7 grandes cidades galegas. Riazor, Espiñedo e Balaídos. Riazor, Espiñedo e Balaídos, señor Oráculo. Espiñedo de onde? De onde, Mac? De Carballiño. De Carballiño. No, preguntábamos das 7 grandes cidades galegas. Diga outro máis vostede, señor Oráculo. Santa Isabel en Santiago, Riazor na Coruña, Anxo Carro en Lugo, o Couto en Ourense, Pasarón en Pontevedra. De acordo, perfectamente queda clarexado, polo tanto son 20.000 pesetas que... Ala, va... Bueno, hombre, tranquilo, non estivo nada mal. Xosé María Xesús, dende a casiña número 45. Cando que irades. 45 e 5, pasades a casiña número 50, que penso que conta que é unha oca, e de oca a oca, tirades porque vos toca, pero pasades a casiña número 59, polo tanto, pasastes a morte. E xa case acadaste o millón. Foi unha tirada destas de infarto, porque no momento que tiraron e que conseguiron esa oca, estaba soando o tempo que nos indicaba, o sea, a señal que nos indicaba que remataran os 15 segundos minutos de tempo do noso programa. Antes de pasar a saber quen vai participar connosco na subasta dos Ovos de Ouro, imos saber, señorita Tete, que foi o que acadaron os nosos concursantes. Parella vermella. Pois a parella vermella acadou moitos cartos porque no marcador teñen 105.000 pesetas, ademais 10.000 en produtos de Max Seguridad e un maravilloso secador de pelo. Un forte aplauso que temos. Que foi o que acadaron a parella verde? Os verdes, menos cartos, pero máis premios. Foron 60.000 pesetas no marcador e, ademais, un maravilloso bolígrafo de prata e un radiocassette portátil. Que merecen outro forte aplauso. Os nosos campións, Xosé e María Xesús, que tiveron esa tirada de infarto. Ademais, son, creo que os que máis levan de todo. Levan 75.000 pesetas no marcador, 10.000 en produtos de Max Seguridad e, ademais, un maravilloso abrigo de señora e un mecheiro de prata. Moi ben, estupendo. Outro forte aplauso para eles. Entón, o que vou facer agora é saber quen das dúas parellas restantes, que son os vermellos e a parella verde, vai participar connosco na subasta dos Ovos de Ouro. Por favor, xa sabedes que son dúas tiradas, súmanse os puntos. A ver, por favor, vermellos, cando que irades. Un. Agora toca o turno aos verdes, cando se poña o momento marcador. 3. Inda hai esperanzas, vermellos, cando que irades. 4 e 5. Verdes, cando que irades. 3 e 2, 5, un empate. Por lo tanto, imos facer... Podedes aplaudir se queredes, Imos facer o desempate da seguinte maneira. Unha tirada soda. Ou seña que calqueira dos dous. Outro e agora está aquí no aleiro a cousa. Cando que irades? 3. Por lo tanto, xa sabemos quen son os que participan connosco na subasta dos Ovos de Ouro. A parella verde. E queremos despedir, como non, cun forte aplauso a parella vermella que o fixeron francamente ben. E a mí xa non me queda nada máis que emplazalos para dentro dun anaquiño, despois da publicidade, para sempre emocionante subasta dos Ovos de Ouro. Ata agora. Non sofre, non? Que acontece? É que el non desexa fillos. Non digas tal. O Centro Dramático Galego abre a nova temporada teatral con Yerma, de Federico García Lorca, con Luisa Martínez, Xosé Manuel Oliveira, Alfredo Rodríguez, Carme Castiñeiras, Laura Ponte e Luisa Arcos. Yerma, de Federico García Lorca, dirixida por Xosé Manuel Blanco Xil. Estrea o 25 de outubro no Teatro Principal de Santiago. Armando, un saúdo e boa saúde, porque hoxe o programa e a subasta vai sobre temas saudables. Non digas tonterías, neste programa non hai nada saudable, non hai nada de saúde, vai de enfermidades. É dicir, esta subasta vai ser repugnante. Que non, Armando, que non, que vai sobre saúde. Iso di o guión. Mira, a semana pasada o programa iba de terror e a subasta foi do máis divertido. Vamos, o guionista confundía terror con humor.
E ainda por riba os concursantes, en vez de sair aterrorizados coa serpe, saíron rindose co coche. Pois a ver se hoxe saen igual, con outro. Sí, o mellor tamén collen unha enfermidade, vamos, unha neumonía, unha gripe, unha brucelose. Unha brucelose? A brucelose é unha enfermedade das vacas. Da igual, neste programa non hai máis que animales. Así que... Déixate de animaladas e que pasen os concursantes. Bueno, pois que pasen. Hola, que tal? Pase, señorita. Que tal? Ben. Benvidos á palestra. Sus e Mac. Mac, é americano. É así o nome, Mac. E cando tes o santo, ti, San Mac. Sabedes como funciona isto? Sí. Pulsades aquí, entón van encendéndose os ovos, cando haxa dous, deixades un, etcétera, etcétera, etcétera. Vichedes o programa? Sí. Home, é que para vir a concursar hai que velo antes. Hombre. Bueno, e entón, pois xa non hai ningún problema. Levades a serpe pa casa, é unha cousa así de... A serpe mañán pola mañán. De momento, imos entregar as 60.000 pesetas que gañaron, que agora mesmo lle fai entrega Mónica. 60.000 pesetas. Estarán ben contadas, non? 25 e 10. Vale, Moi ben, gracias. Chao. Mira, Mónica, esta. Dame algo. Esto, entón, estamos listos, xa sabedes, cada pista custa 10.000 pesetas, son 6, tirades en duro. Este ten que 5.000 pesetas, E que? Que queres deixalos pelados? Home. E xa ven un Despois pouco vamos pelado tomar por as aí, copas pero... con que? Bueno, que pasa? Que queres dicirte? Home, fai unha rebaixiña, home. Bueno, pois a 9.999. Bueno, vale, quedan en 5.000. E hai 10 minutos que empezan agora mesmo, así que pulsade botón. Adiante. Pista. Queredes pista? Outro máis. Iso. O 1 e o 4. De que queredes pista? Do 4 mesmo. Do 4. 5 por 4, 20.000. Levar 5... 5.000. Que se non fas o chale nun mes, o farás nun ano. Sí, eu durmo na Alameda. Curarse en saúde. Esa é a máxima máis máxima do programa. Porque o que se cura en saúde seguro que non cae enfermo. Ou está moi fastidiado, porque se un ten saúde, xa non ten que curarse. En todo caso, é mellor curarse en saúde que levar un cacharrazo. Mira ti que tonterías dis. Ben, xa está. Pista do 1. Sí, pista do 5.000 pesetas. Aí vai, para a segunda pedra do chalé. Di así, temperatura saudable. Temperatura saudable. E a mellor temperatura é a do corpo. Sí, señor, a temperatura do corpo. Porque é unha temperatura, pois, natural, que estamos acostumados a tela. Sí, señor. Ainda que tamén di que o frío tamén é sano. Eso, deso nada. Que di eso é que non ten nada para quentarse. Aí estou de acordo contigo. Eu prefiro os animais de sangue quente. Bueno, ala, a discutir. El 4, sí. No, el 1. De onde sodes? Do Carballiño. Boas augas. Boas. E boa saúde. Tamén. Dejamos el 1 por la temperatura. Coincidichedes. Fala de alto, discutide en alto. Pues eso, era mejor dejar la 1, por eso de la temperatura, ¿no? El galego, letargo. Non se pode falar en O castellano. letargo da sierpe, todo eso, ¿no? Era mellor quedarse calmo. Bueno, pues un mes. Que, deixades un? Temperatura O deixades? un Arriba. Arriba, ovo, número 1. A ver. Tranquilo, que hai moito regalo. Así que aí estaba, según vos, a temperatura da serpe. Aí está. Vamos ver. Desta vez damos ya razón a Armando. A temperatura máis saudable é a do corpo. E para manter o corpo quente, o amparo das inclemencias do frío, nada mellor ca un elegantísimo e auténtico abrigo de bisón. Todo un abrigo para lucir con saúde e beleza. Pero non escolleron este ovo e, polo tanto, a señora ou señorita, neste caso, que hoxe participa na subasta, terá que buscar a temperatura máis saudable noutras cousas. ¡Ala, vai! Nada, eso cun chaquetón arreglado. Sí, unha bufanda de la... Ala, pois, ala foi. Pulsade outro. Quedan 7 minutos. O 2. Mire. A ver, pista o 2. 5.000. Mira como se fan os despistados. Unha teneba que regalar, Sedes non? pista. Unha teneba que regalar. Sí. Queredes levar para casa, entón? Non. Unha autopista. Vamos regalar. Esta di así, saudade con saúde. A saudade, que sentimento tan galego. Pero ti, desde logo, ti non entendes ben as pistas. Saudade con saúde. Xa o día, pista, saudade con saúde. É dicir, saudade a todo o mundo con armonía saudable.
Ah, caramba, que suave estás, pareces outro, Armando. E que tal como estás hoxe, ainda vou ter que botarlles unha man aos concursantes. Os concursantes non se tocan, que non son pianos. Ai, así era a pista. Ai, que susto. Ben, o 2 ou o 4? Que? Discutide. Todo queda en pares. A mí gustan os dous. Pues ben, deixamos o 4. Deixades o 4, O seguro. 4. Arriba, ovo, número 4. A ver. Tatarí. Aí ven a señorita Marta. A Marta, que nunca farta. Señorita. Arriba. Certamente máis vale curarse en saúde. Esta é a máxima fundamental da medicina preventiva. E xa saben que as mellores curas son sempre as que se toman nunhas inesquecibles vacacións. Por iso, neste ovo, para que se curen espléndidamente en plena saúde, puxemos unha pracenteira viaxe ao Caribe venezolano con vías a liñas aéreas de Venezuela no seu voo directo de Santiago a Caracas e cunha estancia de 7 días nos luxosos hotéis Meliá Caribe e Meliá Porto de la Cruz. ¡Alabai! É igual, porque ali non hai augas. Que non era este, que era esta. Eu xa quería ocultarles este. Sí. Outro. Outro bo máis. O 3, pista o 3. 5.000 pesetas. Cal me va a regalar? Ala, vai, último, que? outra pedra do chalé. O número 7, peso regalaros. Número 3. Di así, a voltas coa saúde. Ai, a voltas coa saúde, a voltas e a voltas e a voltas. De seguir así, ainda vou acabar mareado. O importante é dar as voltas sen moita presa, porque as presas non son boas. Non, desde logo, tires un animal. Vaya pista máis clara que lles acabas de dar. Bueno, tamén lle podo dicir que a serpe dá voltas ruinosas e moi ruinosas. Bueno, esto, queredes preguntar algo ao público? A ver, con cal nos quedamos? Co 2 ou co 3? Cal... Deixamos o 3. Deixan o número 3. Dejamos el 3, tío, que son 3. Deixamos o 3. Deixan o número 2. Deixades os 2. Deixamos o 3, non? Ben, hombre. Deixamos o 3. El 2. Cal deixades? O 3. O número 3. O 3. Arriba ovo número 3. O 3 dun traspiés. Ala, fora. Ai, foi unha pena, Había un regalo aí. A ver. Vai, non? A pista é moi clara. Para andar a voltas polo mundo saudablemente, sen os agobios inevitables do tráfico, que moitas veces provocan úlceras de estómago, ofrecémoslle neste ovo dúas estupendas e lixeiras motocicletas. Con elas non deberán andar moi velozmente, pero poderán sortear moi felizmente unha morea de atrancos. Pero non andaren a voltas con estas motocicletas porque non acertaron na súa elección. ¡Alabai! Ibades quedar moi ben os dous en motocicleta por lo Carballiño. Pois sí, señor, porque as unen e fan un coche. Bueno, fora ese ovo, pulsade. Xa está fora. Número 6. O número 6. Pista do número 6. Pista, 5.000 pesetas. Quedan 3 minutos, 41 segundos, 40. Isto non nos regalas? Non regalas esta? Non. É lo que va a regalar. Ninguna. Oi. A última regala, Bueno, imos ver que di. Home. Di así, con saúde nada máis. Con saúde nada máis. Pois sí, señor, con saúde nada máis. Porque a saúde é o máis importante. Bueno, sí, pero tamén hai que ter sorte, porque se hai saúde, pero non hai parné. Entendemos, parné. Parné nin parná. Nada. Vos decidid, O 2, sí, definitivo, ya. Fora, saudade, con Arriba ovo número 2. Veamos. O diela. Bueno. Quen preguntou nada? E radico 2. É certo, Armando, que esta pista trata de saudar con saúde, ou sexa, felizmente e con moita armonía. Pero os concursantes non son uns instrumentos. En cambio, sí podemos considerar un instrumento valiosísimo a esta magnífica cadea musical de alta fidelidade da acreditada firma, da acreditada marca Grundig, que lles ofrece os prestixiosos establecementos San Luís. Pero non elixiren esta pista, terán que buscar outros saúdos en música. Ai, que pena, que pena. Unha auténtica cadena musical. Sempre podedes facer palmitas. Bueno, este cal foi o número? O número 2. Pois este pa fora. Pulsade. Quedan 2 minutos, 5 segundos. Gracias, non? Aquí pulsades o número 5. Son Número 5, 5.000 pesetas. Nada. Gratis, non? Vale. Gratis esta, ala. E no sitio desa pedra do chalé vai che quedar un buraco. Ben, di así, a chave da saúde. Ai, a chave, eso non existe.
Se coñecésemos a chave da saúde, ninguén estaría enfermo. Non, Armando, non. A chave da saúde é unha dieta equilibrada. O importante é comer ben. Sí, é para comer Lugo. Ah, sí, é para Rosquilla Rivadavia. É para Choco Redondela. Sí. Sí. O que está claro é que neste ovo hai un premio de dieta equilibrada. Queda un minuto, 30 segundos. Con saúde nada máis que a chave da saúde. Fala de alto, Carlos. Deixamos o 5. Deixades o 5? Sí. Ui! A chave da saúde, con saúde nada máis. Deixades o 5? Sí, o 5. O 5? Si ela di que deixan o 5... Deixamos o 5. Arriba, ovo número 5. Quedan 55 segundos. Queredes rectificar? Non. Sí, xa está. Ovo número 5, arriba. Non. Ela. Ovo número 5. Aí vai. Vai a chave da saúde. En contra do que dixo Armando, nos coidamos que, en boa medida, a chave da saúde existe. En este senso, leva a razón o farmacéutico don Perfecto. Cunha alimentación adecuada, podemos atopar esa chave tan querida. De todos os xeitos, non só queremos que se alimenten ben, senón que o fagan en pratos de luxo. Consecuentemente, non elixiron o ovo adecuado para comer como reis nunha baixela de 56 pezas modelo Luis XV da firma Capeán. É un magnífico xogo de café de 12 servicios, todo ele ofrecido en finísima porcelana noblemente decorada para pola súa mesa de gala. Ala vai a baixela. Ala vai. A comer no chan. Bueno, quedou ese ovo. Pois vamos co premio que levades pa casa. Arriba ese ovo. O número 6. Ui. Ai. Cruza os dedos. Nerviosos? Sí. Cruzade os dedos, que isto me parece a mí. Ai, que nervos. Isto é unha traxedia. Vai, non? Vai. Ten que ir. Vela aquí unha pista clarísima. Tan clara como a auga. Con saúde, nada máis. Cada caixón que con saúde... A oca, nada máis! E vostede sabe moi ben que o noso símbolo goza dunha estupenda saúde. Elixir unha festa máis segura, non se equivocaron nada, e, polo tanto, agora poderán nadar ca nosa oca para escoller o regalo que máis les guste. Noraboa! Moi ben, noraboa, Mac. Noraboa, Chus, que tal? A ver, esa oca que imos darlle a Chus, imos a saudar cun aplauso máis forte, por favor. Xa pensei que saía xerte. E agora, colocándome no medio de vos dous, cal é o regalo que queredes escoller do noso programa? Tedes que escoller agora. Xa vedes que hoxe non había coche. Tampouco había serpe. Non me digades nada, Son un rato. Habrá que coller as motos, non? Adiós, viaxe acá. Están discutindo entre as motos e a viaxe. Ten que ser axiña porque o tempo baixa, non sei. O abrigo, a viaxe decidido. É la Caracas, O abrigo, Chus. Ven aí que estamos fora de tempo xa. Que queredes? Non queren nada, home, ala, a casa. Non sei canto pode valer un abrigo, tío. Un abrigo, Están discutindo o valor crematístico dos dous premios. Que damos cas motos. Ten que ser axiña, que estamos en tempo. Canto pode costar... Decídete, veña. Non, a metestarme a sudar, non? Tempo, quedaron sin nada, pa casa. Que non sei canto pode costar abrigo, ti saberás, non? Eu que sei. Ten que ser rapidiño, ten que ser rapidiño. Xa, dou-vos 3 segundos. 1, 2 e 3. Cale Mac, cale Chus, por favor, que estamos fora de tempo. As motos. As motos, son as motos o que acaban de escoller. Un forte aplauso, acompañades das vosas motos xa. Estas son as dúas motos que gañastes maravillosas, como podedes ver, moi bonitas, de cor, coa oquiña enriba. Penso que merecen un aplauso máis forte, señores. Con isto, a min non me queda nada máis que despedir a Roca 12, que estivo, como sempre, chea de premios e de moitos cartos. Agradecer a presencia da Asociación de a Residencia das Gándaras de Lugo e a súa presencia, sobre todo, aí nas súas casas. Vémonos o próximo martes. Ata logo. Bueno, Mac, Chus, todos parece.
Imos o esquís final. Xa vamos, xa. Sí, cinco e dentro. Vai. Ainda quedan moitos enigmas por descubrir. Por exemplo, non sabemos como se accidentou María Azucena. Por exemplo, o mellor, María Azucena non queda nin paraliticada. E así poderemos saber se Dani ten unha boa resposta de María Azucena. Non o merece. Dani non merece o cariño e o desprecio da miña mellor amiga. Non, tan boa. Tan boa e tan xenerosa. Pero saberemos por fin se Albertina é a auténtica nai de Dani e se Dani é o pai da filla de Mapoula e, polo tanto, Albertina a boa da mesmísima pibita Bárbara Vanessa. ¡Qué bárbaro! ¡Qué bárbaro! Eso non o sabe nin o guionista. Pero... Siga con nosco. Agora, os martes.